Ola a todos e todas, son Enrique da Costa, como ben sabedes. Aquí estou confinado na miña casa de Ferrol por causa da COVID-19, como supoño todos vos seguramente vos pase o mesmo. Infelizmente, a situación a que nos abocou esta pandemia pois ten provocado que se dean este tipo de circunstancias tan anómalas que tenemos que facer, por tanto, esta conferencia de maneira telemática, en vez de estarmos ao vivo aí directamente en Salamanca. Por tanto, de agradecer que esteades detrás das vosas pantallas intentando saber, polo menos, o pouco eu que vos poida transmitir acerca da vida e obra de Ricardo Carballo Calero. De agradecer tamén, por descontado, a vosa profesora Ana Muiño, que tivese a xentileza de me convidar para estar aquí convosco falándovos, por tanto, acerca da persoa homenaxeada neste ano polo Día das Letras Galegas, que, como sabedes, acabou sendo trasladado para o día 31 de outubro. É que eu, de igual maneira que demandan a título particular moitísimas persoas e moitísimos colectivos de carácter social, político e demais, pois desexaría que o ano Carballo Calero fose levado, por tanto, prolongado durante todo o ano 2021 e así desa maneira se pudese dignamente celebrar e homenaxear a figura desta persoa que tantísimo esforzo e tantísimo traballo nos costou lograr que fose, por tanto, o homenaxeado polas letras galegas. Ademais, por tanto, intentarei entrar na vida desta persoa que, de por sí, é un verdadeiro monumento humano, como logo veremos. Casi como unha sorte de lema ou, se queredes, de leitmotiv, que, por tanto, foi unha maneira de interpretar a súa propia vida, de entender a vida, que poderíamos trasladar ao resto de todos os galegos. É aquela frase case lapidaria que dixo que había que esperar contra toda esperanza. Isto extracto e a súa vez saco un pequeno fragmento que pertence a unha entrevista feita por Francisco Salinas Portugal nun especial da nosa terra do ano 1991, que dicía desta maneira: hai que esperar contra toda esperanza, porque en cuanto non decidamos suicidarnos como pobo, temos que confiar na posibilidade de rectificar a historia. E a historia, con certeza, ten de ser rectificada. Carballo Calero, nesta entrevista, definíase claramente como un galeguista puro, como autodeterminista e, por descontado, como un nacionalista. De alguma maneira, aquí estánse a resumir o que sería unha serie de premisas e características do seu modo de ver a vida, da súa filosofía de vida. Vida longa, que se prolonga durante 80 anos, porque el nace en Ferrol no 1910, morre en Santiago de Compostela no ano 1990, e a súa vida transita entre a monarquía de Afonso XIII, a ditadura de Primo de Rivera, que vai entre os 13 e os 20 anos seus. Despois, en Santiago de Compostela, pois producirase a proclamación da República. El despois apaña a guerra en Madrid, participa na guerra, será encarcerado, quedará en liberdade condicional despois, regresará a Ferrol, máis tarde vivirá en Lugo e finalmente en Santiago de Compostela, onde morrerá no ano 1990. Este rapaz, Ricardo Carballo Calero, que nace en Ferrol, no barrio máis castizo, no barrio máis enxebra de Ferrol, chamado Ferrol Vello, precisamente, pertencía a unha familia da burguesía comercial. Seu pai, de feito, chegou a facer bastantes cartos a raíz da Primeira Guerra Mundial. Él era consignatorio de buques naquela altura, ainda que tamén rexentou outro tipo de negocios. A súa mãe morrería cando el tiña moi poucos anos. O seu pai acaba casando en segundas nupcias coa súa madriña, tamén haberá de morrer poucos anos despois. Isto marcará profundamente a biografía de Carballo e, de feito, aparece en parte da súa narrativa. No Lar de Clara podémolo ver reflectido, pero así mesmo tamén na obra publicada moito máis tarde
será Escorpio, que falaremos un poquinho máis adiante. De igual maneira tamén aparece reflectido todo este elemento biográfico interesante. Outros elementos biográficos aparecen tamén noutros relatos moito menores, de contido máis infanto-xuvenil, como son os tumbos ou as fitas baixo a chuvia, que son máis de carácter anecdótico, digamos. Ricardo Carballo Calero pois, acode durante a súa infancia e xuventude a diferentes escolas e academias para a súa aprendizaxe educativa, porque naquela altura debemos entender que en realidade, digamos, a educación non estaba regulado de igual maneira que no momento actual. Por tanto, era bastante frecuente que houbese diferentes lugares onde se pudese acudir a poder recibir, por tanto, escola. Vai ser interesante, por exemplo, a función que vayan a exercer dos profesores que o marcarán profundamente, como vai ser o caso de Manuel Comellas Coimbra, un interesante latinista, que ademais chega a ser tamén escritor en lingua galega, sobre todo dramaturgo, tamén vos falarei despois da súa obra Pilara, ou A grandeza dos humildes, que vai ser levada ás táboas no Teatro Xofre no ano 1919, ou, por exemplo, o caso do matemático, poeta e membro do Partido Galeguista, Nicolau García Pereira, que tamén lle deu clases. Ricardo Carballo Calero xa desde a súa máis tenra infancia mostra unha clarísima inclinación pola poesía. El, ademais, teno dito en varias ocasións que el fundamentalmente xulgaba ser poeta, pero que tamén, pola mesma altura, como gustaba tamén moitísimo da música, de igual maneira, pois chegou a escribir zarzuela e inclusive pequenas óperas. E tamén vai participar xa desde moi cedo, con apenas 10, 11 anos, facendo diferentes poesías que publicará nunha revista chamada Maruxa, que era dun parente seu, en Vida Gallega, ou, por exemplo, no xornal nacido en Ferrol, El Correo Gallego, que logo, como sempre, o Correo Gallego acaba sendo un diario santiagués moitísimo máis tarde. De algún xeito, por tanto, Ricardo Carballo Calero está asentando as bases do que vai ser nun futuro ese escritor importante, poeta, investigador, porque en realidade tamén xa neste momento comeza a facer pequenas críticas literarias nestas publicacións locais, ese carácter de lingüista, filólogo que vai xa aí aparecendo, e inclusive de orador. Despois, el irá para Santiago, estudará a carreira de Dereito, curiosamente nunca quixo exercer a abogacía, porque el realmente o que pensaba e o que quería firmemente era ser profesor. Por tanto, como dixen antes, apaño en Madrid a guerra, porque estaba xustamente opositando. Pasará despois da guerra ao perder o exército republicano a contenda bélica, acabará sendo encarcerado, xulgado, finalmente quedará libre en liberdade condicional, regresará a Ferrol, como dixemos tamén logo, traballará en Lugo, en Santiago. Digamos, foi unha vida longa, plena, complexa, moi laboriosa, e tamén, como non, xa de controversias. Aparece, por exemplo, esplendidamente reflectido nun poema seu de reticencias que a seguir vos vou ler, que creo que resume clarísimamente esa longa vida que el viviu de maneira tan vizosa. E así. Aquel que no horizonte 2 veces enxergou o cometa viveu moito. Non anticipes o teu propio luito, nen ao cabo que laies esmoreces. Eleva ao ceo as máis rendidas preces, pois o río cruzaste a pé enxuito. Estás na outra ribeira, en fin, no intuito do sentido da viaxe en que xa esqueces. En breve findarán os pasos teus. O corazón descansará de Deus, na mao, non sei se a esquerda ou a dereita. Deus é ambidextro. Tu sosegarás, saberás todo ou nada saberás. En todo o caso, a solución perfecta. Neste magnífico soneto,
recóllese de xeito primoroso o sentido da vida. Esa vida longa que el viviu e que lle permitiu ser testemunha en 2 ocasións da visita do cometa Halley. De feito, el cando nace, pois aparece no firmamento, de igual maneira tamén no ano 1987. Neste poema, por tanto, estásenos a falar acerca do misterio do alén, do escepticismo relativista que o acompañará, e ese fin de vida sosegado que ele está, de algún xeito, xa prevendo nese horizonte inmediato. Xenéricamente, poderíamos dicir acerca da poesía de Ricardo Carballo Calero que é de carácter existencialista. Máis sombrías, acaso, no primeiro dos períodos, no período da posguerra, máis cargado de estoicismo, de racionalidade, de pesimismo, propiamente, a medida que avanzan os anos. Por outro lado, tamén debemos considerar que o plano histórico-cultural, os elementos de carácter histórico-cultural, referencias de carácter bíblico do mundo grecolatino, da materia artúrica, tamén son utilizados constantemente na súa poesía. Por outro lado, digamos, o metro que utiliza é un metro clásico e, como non, verase influído tamén polos ismos tan propios do primeiro cuartel do século XX, como puido ser o creacionismo, o ultraísmo, o modernismo, o ilozoísmo. Está claro, pois, por exemplo, a presenza dese influxo dun Amado Carballo nesa primeira poesía case. Contrariamente ao que sucedería noutras prazas, noutras cidades e vilas e lugares de Galiza, onde Carballo chegou a resultar certamente incómodo nos últimos momentos da súa vida, na súa cidade natal, contrariamente, casi poderíamos dicir que será un profeta na súa terra, porque foi ben acollido e inclusive foi no ano 1990 declarado fillo predilecto da súa cidade, non? De feito, a súa filla María Victoria Carballo Calero Ramos, na revista Galia, teno escrito da seguinte maneira que vos paso a ler. Depois de momentos mellores e piores, no decurso da súa enfermidade, no Natal de 89, o deterioro da súa extraordinaria vitalidade fíxose máis ostensible. Non obstante, nomeado fillo predilecto de Ferrol, parecíalle un deber de cortesía estar presente no acto de entrega de tal nomeamento que tería lugar o 7 de xaneiro, día de San Xulián, patrón da cidade. Non só non faltou, senón que pronunciou as palabras de rigor que, para quen sabíamos cal era entón o seu estado de saúde, resultaron memorables. Sirva esta sinopse introductoria acerca de Ricardo Carballo Calero a modo de anticipo de canto a súa figura supuxo para as nosas letras, visto o difícil, por non dicir imposíbel, que é achar persoa que teña abordado todas as ramas da escrita dentro da creación literaria, poesía, teatro, narrativa, ensaio e, alén diso, tamén a investigación lingüística, a filoloxía, a crítica literaria, a edición de textos, a oratoria, a docencia, tanto no ensino secundario como universitario. En suma, a obra de Ricardo Carballo Calero, a todos os efectos, pódese dicir que foi única e monumental, diría eu. Carballo Calero foi, indubidablemente, unha persoa da súa época, unha persoa que estivo marcado por aquelas xeracións que o precederon. Quérese dicir, estivo marcado fondamente polas irmandades de fala dun lado e, fundamentalmente, polos homes da xeración nova. Entre eles, Vicente Risco, Otero Pedraio, Castelao, basicamente. Ingresa no Seminario de Estudos Galegos no ano 1927 e el sempre quixo ser recordado, quixo que se dixese del que el era un home do seminario. Curiosamente, un discípulo seu, como é Xosé Lois Méndez Ferrín, que canónicamente fixo esa clasificación acerca da poesía contemporánea, pois clasificouno dentro da chamada xeración do 36, que serían aqueles autores
que nacerían entre o ano 1910 e 1920, serían unha extracción pequena burguesa ou ben campesiña, que vivirían os tempos da República, terían ese tipo de formación, estarían marcados, por tanto, por esa xeración anterior, a xeración nos basicamente, aínda que teñen uns posicionamentos máis radicais que aqueles, pero, por outro lado, claro, efectivamente, estarán profundamente marcados pola Guerra Civil e interruptos. O formiga polo galeguismo, ademais do amor pola poesía, vémolo xa está asentado, como dicíamos anteriormente, nos seus primeiros anos de Ferrolás. Nesas publicacións que antes falei, como Maruxa, como Vida Gallega, como no xornal El Correo Gallego, irán aparecendo diferentes composicións fundamentalmente poéticas. A parte desas dúas personalidades que antes citei, de Manuel Comellas Coimbra ou de Nicolau García Pereira, temos que marcar unha figura importantísima, un verdadeiro prócer da vida cultural non só local, sino tamén galega, como foi Xaime Quintanilla, foi alcalde de Ferrol tamén e editor de Céltica, que marcará profundamente a Carballo e que o animará a publicar e a seguir, portanto, escribindo, non? Nicolau García Pereira, por certo, no ano 1933 editará un periódico que é o órgano de expresión do Partido Galeguista en Ferrol, se chamaba ERTES de periódico, no que participarán autores como Ramón Suárez Picallo, como Castelao, como Otero Pedrallo, como Álvaro Cunqueiro, como os irmáns Xavier e Alexandre Bóveda, ou como o propio Carballo Calero, entre outros. Era un folleto, logo en 1929 publicaría, entre outras cousas, un folleto de doutrina sociopolítica tamén, titulado En torno a las ideas comunistas de Platón, que en realidad se debe a unha conferencia que previamente impartira no Centro Obrero de Cultura de Ferrol no ano 1919 e que pertencía aos traballos relativos aos estudos de Dereito en Santiago de Compostela. Entón, como estamos a ver, os primeiros vimbios de Carballo xa están aquí perfectamente asentados. O Seminario de Estudos Galegos ingresará nel, como dicíamos, no ano 1927, con a lectura dunha serie de poemas que, baixo o título de A do Or Cantareira, serán despois tamén inseridos dentro do seu primeiro poemario en lingua galega, que vai ser Vieiros, que pertence ao ano 1931. Debo dicir tamén a este respecto que no Seminario de Estudos Galegos chegou a ocupar o cargo de secretario de actas, tamén despois de secretario xeral, e dentro das seccións dentro do seminario, ele ocupaba a sección de Historia de Literatura, así como tamén no de Ciencias Sociais, Jurídicas e Económicas. Chegou a ser tamén presidente da Federación Universitaria Escolar e inclusive chegou a ler o discurso de apertura do curso en 1931 da Universidade de Santiago de Compostela. Por tanto, o que era esa vocación de servizo en Ricardo Carballo Calero, de forma manifesta, xa o estamos a ver casi desde un inicio. Cando no ano 1931 se funda o Partido Galeguista en Pontevedra, Ricardo Carballo Calero vai estar ali en Pontevedra, afíliase ao partido, vai ser redactor xunto con Lois Tobío do anteproxecto de autonomía de Galiza. Entre outras cousas, de maneira moi idealista tamén, escriben aquilo de que a Galiza é un Estado libre dentro da República Federal Española. Acabado o servizo militar, que o fará mentres ele está en Santiago de Compostela, posteriormente vaise presentar a unhas oposicións ao Concello de Ferrol, entra, por tanto, a traballar como funcionario da administración do Concello de Ferrol, e no ano seguinte, no 1933, vai casar con María Ignacia
María Ignacia Ramos. Como anticipamos, el en realidade, como non tiña vocación ninguna para exercer a abogacía, finalmente por libre acaba tamén estudando filosofía e letras porque a súa meta final era a de exercer a docencia. Finalmente, por tanto, terminados os estudos de filosofía e letras, preséntase a cátedras en Madrid no ano 1936 e justamente ali o vai apañar a guerra. Interesantísimo, por tanto, a este respecto, a súa obra de carácter autobiográfico en parte, como é Scorpio do ano 1987, onde aparecen moitos aspectos relativos a este momento, ou, por exemplo, este poema pertencente ao seu poemario titulado Futuro Condicional que vos paso a ler. Non sei se matei. Estive na trincheira. Non vin o meu inimigo. Disparei, fun ferido, mas non sei se matei. Pouca cega, non teño outro ollo que o ollo do meu fusil. Se cadra o ten visto o meu inimigo. Olladas de fogo cruzanse entre os dous. Eu e o meu inimigo. Fun ferido. Eu non sei se matei. Sobra dicir que pertenceu ao exército perdedor, foi encarcerado e providencialmente librado da morte despois de ser xulgado, pois por inepcia da acusación en particular, pois librouse seguramente de ser pasado polas armas. Permanece 2 anos no cárcere de Xaén, pero finalmente quedará libre por esa lei que se deben chamar de redención de penas por traballo. Regresará a Ferrol no ano 41, vivirá desde o ano 1941 ao 1950 nunha condición bastante penosa, bastante precaria, porque de feito, formando parte dos represaliados e non podendo exercer a función pública, grazas a que moitas direccións de varios colexios de Ferrol xentilmente lle ofreceron a posibilidade de poder exercer a docencia, pois puido ir malvivindo e isto e as duras condicións deste momento tamén podemos ver reflectidas clarísimamente a través deste poema en que o ego lírico se acaba transformando nun nós colectivo que remite a ese sentir de moitos naquel momento da inmediata posguerra. Sería así. Como podemos viver? Os ollos múltiplos e insomnes de Medusa fixos en nosa espreita. As bocas das metralletas apontándonos, a censura postal fatídico agoireiro lendo as nosas entrañas. Os sacristaos pasando lista ás portas das igrexas, nos cafés os contertulios anotando as nosas reaccións ante as noticias do radio. Que mestra na cama. Na escola os nosos fillos aprendendo a condenarnos, a desprezarnos, a denunciarnos, a falar na lingua con que insultados fomos e xulgados réprobos, na cual foi entendida a que nos levou ao paredón, ao cárcere, ao desterro, a lingua con que nos indultaron para nos reinserir arrependidos no mundo que quixéramos subsistir. Moitos morreron, mas non falo agora deses mortos. Falo dos que tiveron que viver morrendo entre os seus matadores, tendo a imprensa que de lama os enchera, saudando as insignias contra as quais militaran. Como podemos viver? E máis vivemos, comemos, dormimos, enxendramos crianzas, se había que comer, se había leite para dormir ou amar. A penuria económica tenta remediala tamén escribindo para o xornal La Noche de Santiago de Compostela, baixo o pseudónimo de Fernando Cadaval, mesmo con artigos literarios sobre Rosalía, sobre Clara, de Manuel Comellas Coimbra, de quen antes vos falei. Escribe versos para a colección Benito Soto de Pontevedra, traballos para o Centro Galego de Buenos Aires, colaboracións radiofónicas en galego para a BBC de Londres. Por medio de todo isto, aínda así, ten tempo tamén para escribir. Escribir, obra de creación, sobre todo, teatro. No ano 48, de feito, entre as obras de teatro xa escritas, aínda sabendo que dificilmente terían encaixe ou acomodo ou poderían ser publicadas. Así, por tanto,
escribirá A sombra do Orfeo, a súa popular tamén A farsa das tocas ou A árbore. O seu teatro, nun sentido moi xenérico, ten unha función formativa. Os temas que abordará son basicamente os temas da comunicación humana, falará tamén sobre a maternidade, o fracaso do amor e da comprensión e a sátira contra a ambigüidade política. Neste momento tamén, sobre todo, vai ser importantísimo a publicación no ano 1951 da Xente da Barreira. A Xente da Barreira que se presentaría ao Premio dos Bibliófilos Gallegos no ano 1949 e, como digo, publicado 2 anos despois. Nesta novela, que vai ser a primeira novela da posguerra, recóllese a vida, da decadencia, da fidalguía, moi ao estilo do Otero Pedraio, onde se recolle, por tanto, os fidalgos frades de Irís da zona centro-leste da provincia de Lugo e que, de algún xeito, estaría recollido esta idea de historias que lle transmitiría a familia da súa muller Ignacia Ramos, que pertencía a esta zona do centro-leste de Lugo, máis concretamente do Cávado. Por tanto, Ferrol serían 29 anos os que aquí permanecería en momentos discontinuos, como estamos a ver, que tamén pasaría por Santiago, etc. E logo regresaría despois de estar encarcerado en Xaén, como acabamos de observar. Mais o verdadeiro revulsivo, xustamente neste momento, será a partir do ano 1950, cando é chamado a Lugo a través da figura de Antonio Fernández López, un empresario, un verdadeiro mecenas da nosa cultura, este empresario que montará unha escola que é paradigmática dentro das escolas galegas, porque intenta renovar pedagóxicamente, digamos, o que sería a educación do momento, é o Colexio Fingoi. Vai ser, por tanto, o empresario que monte o Colexio Fingoi. Efectivamente, Ricardo Carballo Galego, como decíamos antes, non podía exercer a función pública, así que se inventa un cargo para él que vai ser o de conselleiro delegado, aínda que, evidentemente, na sombra, él era quen dirixía este colexio. Realmente este acabou sendo un verdadeiro remanso de paz para Ricardo Carballo Calero, pois ali puido levar a cabo diferentes cousas, todas verdadeiramente interesantes. Por un lado, impulsará o teatro que vai inculcar no seu alumnado. Por outro lado, vai ser un lugar onde se formará moitísimos docentes, algunhas das persoas máis relevantes da nosa cultura, como foi Bernardino Graña, como é Xosé Luis Méndez Ferrín, como é Arcadio López Casanova, e inclusive conseguiu, a través dunhas bolsas de estudo, de formación e demais, que emitise o selo do Centro de Estudios Fingoi, onde editaba libros. Entón, chegou a facer unha compilación del mesmo de versos que estaban sen editar de Eduardo Pondal, Xosé Luis Méndez Ferrín, para un estudo publicado, por tanto, sobre as poesías medievais de Pero Meogo. Tamén aparecerá un estudo sobre a Geada, entre outros. E aparte, tal vez, o máis interesante, ou se acaso que máis éxito tivo de público, que eran os contos populares da provincia de Lugo, recollidos, compilados por Bernardino Graña. Tanto foi unha época verdadeiramente fecunda. Fecunda porque tamén, entre outras cousas, vai continuar compondo moita da súa poesía. De feito, publica Anxo de Terra, en 1950, 2 anos máis tarde, Poemas pendurados dun cabelo, e no ano 61, o poema dedicado ao propio Colexio Fingoi, que vai ser Salterio de Fingoi. Neste momento tamén vai estar preparando a súa tese de doutoramento, que verá a luz publicado en Galaxia no ano 55, que será Aportaciones á literatura gallega contemporánea, e, como non,
está preparando a súa monumental e fascinante obra referencia da nosa literatura contemporánea, que é Historia da Literatura Galega Contemporánea, cuxa primeira edición será do ano 1963 e terá unha segunda no ano 1975, que vai ser unha referencia básica para toda a nosa historiografía literaria dese momento e posterior. A etapa lucense comeza a quedar atrás porque vai ser tentado unha vez o exame de Santiago de Compostela para impartir aulas dentro da Universidade. De feito, dará clases para o curso quinto de Filoloxía Románica de Lingua e Literatura Galegas, así como ao curso de cuarto de Historia, da Facultade de Historia, tamén de Lingua e Literatura Galego-Portuguesa medieval. No ano 65 presentarase a cátedras novamente en Madrid de ensino secundario, regresará con elas co número 1, que exercerá no Instituto Rosalía de Castro de Santiago de Compostela. Un ano despois, no ano 1966, publicará a súa gramática elemental del gallego común, que vai ser unha gramática esencial, porque estábamos faltos precisamente de calquera gramática moderna ata ese momento, e tamén foi fundamental dai a moitos anos en adiante. Entre o ano 1970 e 1971, a RAC publicará unhas normas ortográficas na que el destacará como o seu redactor principal. E no ano 72 presentarase novamente a cátedras, pero neste caso a cátedras de universidade, e ya novamente a Madrid, presentarase no Centro Superior de Investigaciones Científicas, e ali no Consejo Superior de Investigaciones Científicas, e ali regresará de Madrid novamente coas cátedras aprobadas. E, por tanto, xa terá, digamos, na súa man, digamos, por tanto, o seu asento dentro da universidade. O Estatuto de Autonomía había de ser en breve plebiscitado, e, como sabemos, isto ocorrerá no ano 1980, e previamente, justamente no ano anterior, no ano 1979, pídese que se redacten unhas normas lingüísticas para uso de carácter administrativo. Para a redacción destas normas vai ser nomeado o presidente Carballo Calero, a súa vez Carballo Calero vai formar unha subcomisión, vai propor unha subcomisión onde estarán Xosé Luís Rodríguez e onde estará Antón Santamariña, e aí, a partir de aí, xa comezamos a ver as disensións entre os dous posicionamentos claros do que sería a normativa ortográfica. É dicir, aquel achegamento ao que sería a nosa raíz, a nosa historia lingüística, ao portugués en definitiva, por tanto, aquela normativa que hoxe chamaríamos integracionista, e aquela outra totalmente diferencialista e, por tanto, anti-reintegracionista. No ano 1982, definitivamente, redactanse o que serían as definitivas normas, ainda que sabemos que hai unha revisión moito posterior, pero vamos, digamos, as que están vigentes neste momento, ainda que agora revisadas, como digo, hai outras, foron hasta 1982. Aí xa, efectivamente, déixase de lado por completo aquelas outras que foran redactadas, entre outros, por Ricardo Carballo Calero, e, por tanto, Ricardo Carballo Calero, a partir deste momento, xa vai quedando cada vez máis relegado, vai quedando nun segundo plano, cada vez máis condenado ao ostracismo. De feito, a partir do ano 1980, en que xa ten 70 anos, que se xubila da súa cátedra e que aínda mantén o seu despacho na Facultade de Filoloxía, digamos, se vai dedicar fundamentalmente a reeditar, a revisar toda a súa obra. Publicará Escorpio, como dicíamos, esta novela do ano 1987, unha obra
realmente moi interesante, que ademais garda a importancia de que o seu protagonista, Scorpio, Rafael Martínez Piñeiro, aparece a través de 34 voces que nos falarán del, el nunca vai aparecer en escena. E aparecen moitos elementos de carácter autobiográfico, como vos anticipaba anteriormente, de igual maneira que aparecíamos, por exemplo, tamén no Lar de Clara. Neste momento tamén, claro está, porque nunca deixará de facer este tipo de traballos, dedicarse tamén á crítica literaria e á lingüística. Entre outras obras, pues, por exemplo, publica Letras Galegas, publica estudos e ensaios sobre literatura galega, da fala e da escrita, do galego e da Galiza, en fin, e un longo etcétera de publicacións que van saindo á luz. Pero son, por tanto, eses momentos que dicimos de silencio por parte dese establishment ou por parte da cultura galega, ese ostracismo, aínda que, na verdade, non todo o mundo condenou ao ostracismo, ni moito menos. De feito, no ano 1981, aquí en Ferrol, a Sociedade Cultural Medulio vai dedicar unha espléndida homenaxe, toda unha semana dedicada a él, el acudirá, impartirá unha conferencia magistral. No ano 82, a revista Ensino da Coruña, de igual maneira, vai dedicar unha homenaxe espléndida. Tamén no ano 1982 vai ser nomeado membro de honra da Asociación Galega da Lingua e tamén da Asociación Galega de Escritores en Lingua Galega, quero dicir, e no ano 1990, pegando un pequeno salto, como sabemos e como antes expliquei, vai ser declarado fillo predilecto da súa cidade natal o 7 de xaneiro de 1990, pouco antes de el morrer no 25 de marzo deste mesmo ano. Despois, por tanto, do seu falecemento, vai ser importante a nivel simbólico como un seu amigo, el compañeiro tamén de membro numerario da Real Academia Galega xunto con Carballo Calero, pois renuncia, por tanto, a súa cadeira porque dirá Xenaro Mariñas del Valle que renuncia a este posto, a esta cadeira, porque xa nada o une despois de terse roto ese cordón umbilical con Ricardo Carballo Calero. Tamén nese ano 90, de urxencia, en maio, a Asociación Cultural O Facho organizará unha homenaxe urxente e moi interesante. O Concello de Ferrol bautizará con o nome de Ricardo Carballo Calero a un concurso de creación narrativa e tamén de investigación lingüístico-literaria que aínda está vixente no momento actual e tamén nese mesmo ano 1990 o terceiro Congreso Internacional da Lingua Galego-Portuguesa na Galiza, da AGAL, por tanto, dedicaráselle a Ricardo Carballo. Terminamos xa. Sírvanos como colofón a esta disertación este outro poema do seu libro Reticencias, do ano 1990, para mellor entendermos o calado intelectual, a xenerosidade e a humildade que, pese a todo, guiou a este home ao longo dos seus 80 anos de vida. Recto e exixente, existencialista e estoico, cuxas fatigas, que xa son semente, non impediron fose o maior dos nosos polígrafos e, alén diso, home agradecido coa cidade que viu nacer. Leos este poema dedicado á súa cidade e á miña tamén. Cruzando a ría pola ponte das Quías, se os obreiros da Astano non cortaron o tráfico, entrarei en Ferrol, a miña terra. Se o cortaron, daquela hai tomar o camiño a Antergo, pasar por Narón e do mosteiro de San Martiño, polos eidos de Esquío. Dun xeito
o outro, hei de entrar no meu pobo, para ver se tropezo nunha rúa cualquier do Ferrol vello. Será de San Francisco, a do Socorro. O neno que fun, que foi outro. Aquel que fun, que non fun entón, cando eu non era o vello que hoxe son. Moito obrigado. Moitísimas gracias.